Bueno, pois bons días a todos e a xornada de hoxe pois vai consistir en un proxecto piloto que vamos a facer aquí na comarca do Carballiño e trátase de aglutinar e de poñer a falar a todos os axentes claves do ecosistema do emprendemento. Creemos que é moi necesario que o emprendemento este ligado ao territorio, por eso desde os polos de emprendemento da Xunta de Galicia estamos liderando o proxecto de falar entre nós, de poñer en contacto os diferentes concellos, as asociacións, os axentes, oficinas de emprego en definitiva, todo o mundo que ten algo que aportar no emprendemento. Temos moitas expectativas postas neste proxecto piloto porque creemos que é a maneira de especializar o emprendemento e de todos xuntos arraigar o emprendemento ao territorio e seguir pois apostando polo rural galego, que creemos que ten moitísimas posibilidades e moitas oportunidades. É unha iniciativa no eido laboral de importancia notoria, sobre todo, bueno, pois porque impulsa o que son microproxectos, o que é a economía local, o que é a economía de kilómetro cero, e, bueno, eu creo que o resultado destas xornadas esperemos que dé frutos, os frutos desexados, que non é outra cousa que a creación de emprego e a posta en valor de proxectos e iniciativas locais e de xóvenes emprendedores.